Veña, que hoxe imos resolver un misterio dos grandes, o misterio do clima. A nosa investigación para descubrir todos os seus segredos comeza xa. A ver, é unha pregunta que parece cousa de maxa, non si? Como é posible que estea nevando nun sitio e ao mesmo tempo, noutro lugar, teñamos un sol radiante? Pois non é maxa, é ciencia pura e dura. E aquí imos descubrir o segredo que se agocha detrás de todo isto. Moi ben, para resolver este caso, o primeiro é o primeiro. Hai que entender que estamos a investigar. E a pregunta clave é: que é exactamente o clima? Atención, que aquí temos a nosa primeira pista clave. É super importante non confundir tempo con clima. A ver se me explico. O tempo é o que pasa hoxe mesmo, sabes? Se chove, se fai sol, é como o estado de ánimo do día. Pero o clima é outra cousa. É a personalidade do lugar, como adoita ser o tempo ali durante moitos anos. De acordo, xa entendemos o que é o clima. Agora, como vos detectives, precisamos buscar pistas para poder describilo. Na nosa investigación, a estas pistas imos chamarlles os elementos. Perfecto, pois aquí están as nosas pistas principais. Primeiro, a temperatura, que é moi doado. Dinnos se fai frío ou calor. Despois, as precipitacións, que é toda a auga que cae do ceo, xa sexa chuvia, neve, o que sexa. E bueno, tamén temos o vento e a humidade. Basicamente, estes son os datos que recollemos para a nosa investigación. Vale, xa temos as pistas, que son os elementos. Pero, por que o clima non é igual en todas partes? Pois agora chega o momento máis emocionante, a atopar os culpables. Sí, os factores que explican todas estas diferenzas. O noso primeiro sospeitoso principal é a latitud. E que iso da latitud? Pois é ben sinxelo. É a distancia que hai dende un lugar calquera ata a liña do Ecuador. E ollo, porque isto é importantísimo. Cuando estamos preto do Ecuador, os rayos do sol caen a plomo, de forma super directa. Imaginade, moitísima calor toda xunta. En cambio, nos polos, eses mesmos rayos chegan como de lado, moi inclinados. E que pasa? Pois que a calor se reparte por unha superficie moito máis grande. O resultado, claro, é que fai moito menos calor. Pasamos ao segundo culpable da nosa lista, a altura, que non é outra cousa que a altura dun lugar con respecto ao nivel do mar. E con isto resolvemos a pregunta do principio. A regra é moi doada. Canto máis alto subimos, máis frío fai, máis baixa a temperatura. Por iso mesmo pode haber neve no alto dunha montaña e un solazo na praia. E un detalle máis. Estar perto do mar tamén influye, porque fai que as temperaturas sexan máis suaves, nin moito frío, nin moita calor. Pois xa está. Coas nosas pistas, os elementos e cos culpables ben identificados, os factores, podemos decir ben alto que o caso está resolto. A ver, a conclusión final, o máis importante que temos que lembrar é isto. Os elementos, como a temperatura, son as ferramentas que usamos para medir o clima. E os factores, como a latitude ou a altitude, son os que nos explican o porqué, a razón de que o clima sexa así e non doutro xeito. E para rematar, imos deixar unha última pregunta no aire. Despois de todo o que aprendemos, cales serán os factores máis importantes para o clima do lugar onde vivimos? Será a altura? A distancia ao mar? Ese é un bo misterio para seguir investigando. Até a próxima!